O Hospital Psiquiátrico de San Rafael cerrou fai 14 anos por malas instalacións. Había máis de 500 pacientes para un só psiquiatra, algúns durmindo no chan. Era un almacén de xente. Días despois, os animais dos arredores comezaron a comportarse dun xeito extraño. Os casos comezaron a aumentar, sen causas aparentes. Realizáronse varios análisis clínicos de orina, sangue e saliva. Despois explico vos para que podedes cando tedes que utilizar algo, vale? En cando teñades o suelo,